empecé sobre 1998, 1999, cando reestruturei isto. Aquí se había antes viñedo todo, e eran uns viñedos antigos da xente daqui nativa do barrio, eran viñedos que podían ter esta altura, 70-80 centímetros de alto, e era tipo parra, e entonces o que fixen foi, como fui comprando por parcelas, fui levantando parcela a parcela e reestruturando todo de novo. De feito, ainda non está ben reestruturado, que agora estou eliminando algunhas carreiras destas que quedaban moi estreitas para facelas máis anchas e poder un pouco mecanizalo. A tradición de aquí é moi antigua, e tanto é así que os viños mellores que máis conocidos que habían aquí na zona eran o Ío e Sotomayor, eran os albariños máis coñecidos daqui da zona. E aquí nesta zona son 27 fincas, pero está toda pechada nunha sola e estamos sobre 7.500 metros cuadrados. É unha pequena plantación, pero bueno, para o que era isto a zona e para empezar como empecé, pois para min é suficiente. Temos o mar, que sabes que está moi cerquiña, o llodo do mar, pois cando hai algo de temporal o percibimos perfectamente, as salinas do mar, e o sol aquí, pois que temos o naciente a miña espalda, fai o recorrido e se mete aquí por a zona de Couso. Aquí en Branco sempre se traballou o que o albariño e o espadeiro blanco, que non está recoñecido como tal, pero é unha uva tipo loureiro, pero aquí é unha variante e a xente pois tena recoñecida como espadeiro. De feito, vamos a ver se somos capaces de que esta sea recoñecida, esta variante tamén, poñela en marcha. As variantes que eu teño aquí, a maioría, un 85% ou máis, é albariño. Logo lle sigue o loureiro, logo plantei treixadura, que aquí había moi pouquiña, e eu engadinlle aquí na zona o caíño blanco, un 3%, que eso lle dá outra viveza, outra agulla ao viño tamén, ao viño blanco. A tradición de aquí era facer o albariño e o espadeiro, o loureiro, vale? Era eso que se movía. Eu antes facía furancho aquí na zona, como outros moitos furancheiros, éramos naquel momento sobre 46 ou 47 furanchos que estábamos registrados en Cangas, e puxemos en marcha a IXP, estando de presidente da Federación de Furancheiros de Pontevedra, puxemos en marcha a IXP, cos demais compañeiros da directiva, nos levou o seu traballo, tuvemos que conectar con profesionales para que nos fixeran o expediente, se foi aprobado aquí, foi aprobado en Madrid, foi aprobado en Bruselas, e ao cabo de 2 ou 3 anos foi cando definitivamente saliu aprobado. E unha vez que tivemos aprobado a IXP, Ribeiras do Morrazo, pois dixen, bueno, se eu non quero seguir aquí co furancho, coño, e puxemos en marcha, estando de presidente o que é a IXP, me gustaría hacer a adega, non había ningún aquí na zona, e preparei a documentación toda e empecé a tramitación para a adega, que levou o seu tempo tamén, e ora debe haber sobre 4 ou 5 anos que estuvo coa adega traballando xa. O que pretendemos é de recuperar as tradicións cada un na súa zona, porque a IXP en Ribeiras do Morrazo empeza en Pollo e finaliza aí en Cabo Home, e pasa por Pollo, Pontevedra, Redondela e todo o Morrazo. Entonces, aínda que podías cambiar uvas dun lado para outro, o idóneo é que cada un, eu polo menos o fago, é tratar de vender o produto da zona. Non mezclaro con outras, aínda que podía ser legalmente, pero tratar de recuperar o que é a zona de cada un, non? Xa hai no 18, creo que fora, aínda non estaba na IXP, estaba en marcha o proceso de IXP, e tamén mandáramos o viño a Robert Park, e naquele momento xa nos deran 93 puntos. Sí. E o proceso, bueno, pois a botella, cando veñen, piden para as catas, mandamos as botellas que eles nos piden, fan a cata, e, lóxicamente, unha vez que sales premiado, tes a suerte de salir premiado porque o viño merece, pois entonces nos facemos nosa propia publicidade cos distribuidores a donde temos metidos os viños. Tamén salimos na guía de viños de Galicia, que edita Luís Padín,